cuando me falas, a tarde va a relucir, de la noche cuando te calas, y otra vez voy a dormir. Alenta Río criouse entre fogóns no restaurante dos seus pais e seguiu a súa vida por ese camiño. O cociñeiro, despois de traballar con Marcelo Tejedor e sair fora de Galicia, cumpre un ano á fronte do seu soñado proxecto, o restaurante Pampín, no barrio de San Pedro. Un acolledor establecemento que recupera costumes e pratos das antigas tabernas. Para min o galego é a miña forma de comunicarme a diario, é a miña primeira lingua. Nos cociñeiros que estamos tan vinculados á terra, pois para nós o galego é algo importantísimo. No ámbito profesional, o galego para nós tamén é a nosa primeira lingua. A carta que temos no restaurante está en galego, a nosa forma de comunicarnos cos clientes por mail ou vía teléfono tamén en galego, e despois pois adaptámonos ao que nos falen tamén un pouco. Pero é a nosa primeira lingua de comunicarnos ca nosa clientela no día a día. Un desexo para a lingua que teña o protagonismo que se merece, e que nunca, jamás nos dé vergonza falar o noso idioma, porque ao contrario, é un signo de identidade.